A campaña do Nadal, unha das máis importantes do ano, xa está xestándose nos comercios locais, onde os produtos e os escaparates xa se están planificando para a posta ao público. Aínda faltan unhas semanas para a chegada da tempada navideña, pero os comercios locais xa comezan a poñer en marcha a campaña de Nadal, unha das máis importantes do ano. Pois estamos empezando a preparala ahora xa para a finales de novembro empezamos ca campaña, supoño que poñerán aí a decoración e todo eso. Bueno, vamos a empezar a preparar os escaparates, preparar todo o que os regalos que vai a haber, empezar un pouquiño xa a vender o que a xente xa se vai adiantar como sempre en novembro, por aí a finales, empezar a preparar todo eso. Este ano as expectativas son especialmente boas, xa que ademais do habitual decoración nas tendas, tamén se agarda que o Concello decore as rúas, despois de varios anos de obras que limitaron a estética navideña na propia cidade. As expectativas sempre se teñen boas, evidentemente, porque ademais este ano supoño que van a poñer aquí tamén no Concello aí a decoración este ano de Navidad, que outros anos polo tema das obras estábanos afectando, poñendo non tanto, está listo xa aí casi prácticamente para abrir en breve, supoño. Bueno, a expectativa sempre é boa, a campaña de Navidad sempre é a campaña máis forte para nós do que é a campaña de outono e inverno. A expectativa sempre é pois, intentar vender o máximo posible e, bueno, que a campaña sala ben, claro. Entre os produtos que se prevé que máis se vendan destacan os complementos como bolsos, carteiras, bufandas e gorros para aqueles que busquen agasallos máis asequibles. As prendas exteriores como abrigos, cazadoras e xerseis tamén serán un dos produtos estrela. Os produtos que máis solemos vender pode ser complementos como bolsos ou como ao mellor pois carteiras, moito bufanda, gorro, complementos máis pequenos para xente que non quer gastar tantos cartos e despois, bueno, prendas exteriores, abrigos, cazadoras, o que é todo a prenda exterior e jerseis de punto ou punto en xeral, vamos. Con todo preparado, os comercios da cidade están listos para afrontar unha das campañas máis esperadas do ano. A contorna festiva e a variedade de produtos auguran que o Nadal 2025 pode ser un verdadeiro éxito.